Serafín, ¿vale? Que es investigador del CSIC y os va a contar algo sobre lo que está trabajando últimamente y que además está tan en boga últimamente, desgraciadamente, ¿vale? Así que nada, os dejo con él. Muchas gracias por venir, Serafín. Moitas gracias a vos. A mí, cando me chamou, cando me escribiu un correo a Alberto, que nos presentou Bernabé Molla, dixo si podía vir hasta aquí, a estas jornadas de ciencia na aldea, e eu dixenlle inmediatamente que sí, porque entendo que un dos nosos traballos é facer divulgación, sesa nunha vila ou sesa nunha aldea. Entón, pois aquí tamén. É o que vos vou a falar desas causas e consecuencias dos incendios forestais, dos lumes, non? Isto é unha charla que preparei en algún momento porque eu vía que cando se fala dos lumes, os que pensan en animais só pensan en animais, os que pensan en persoas só falaban das persoas, os compañeiros que traballaban con solos só falaban dos efectos nos solos. E eu intentaba reflectir cales son todos eses efectos que teñen os lumes forestais e que normalmente non coñecemos, non? Bueno, pois lamentablemente os lumes forestais, as vagas de lumes forestais se repiten recurrentemente, non? O ano pasado a superficie queimada en 2022 xa era máis que a dos 4 anos anteriores xuntos, non? E que multiplicaba por 4 a media da última década, non? Eso foron estes lumes xigantescos que houve o ano pasado, que, sobre todo, o da Serra da Culebra, non? Con esas 31.000 hectáreas, pero tamén houve milleiros de hectáreas en Galicia e noutros lugares. Estes incendios enormes que se repiten normalmente nas mesmas zonas como imos ver. E é moi importante os danos que provoca un lume, pero tamén son máis importantes canto máis recurrentes sexa, cantos máis veces se queime unha mesma zona. E esa eran pois, uns datos que o ano pasado Castela e León concentraba pois, o 40% da superficie queimada en boa medida por culpa deses enormes lumes que houve, sobre todo en Zamora, non? Pero bueno, hai uns días tivemos outra vaga de lumes que afectou moitísimo a Asturias e que estivo a arder con 100 lumes diarios, etc. Outras veces en Galicia. E vemos que empezan a coincidir unha serie de zonas, non? Este é un mapa dunha publicación europea na que se recolle o número de lumes que hai en toda Europa. Azul hai moi pouquiños, amarelos empeza a verse un poquinho máis, laranxa e vermello. Entón, nótanse que hai dúas zonas. Unha na contorna do Mediterráneo, na que polo seu clima máis seco pode haber un condicionante climatolóxico para que haxa eses lumes, pero despois hai unha zona na fachada atlántica da Península Ibérica, que é Galicia e norte e centro de Portugal, que ten unha cantidade de incendios que non se corresponde en absoluto coas condicións climáticas. En absoluto. Eses lumes non son de origen natural. E hai pois, uns datos da evolución entre os anos 2000 e 2015, os incendios de máis de 40 hectáreas na Península Ibérica. Non? Está a nivel de toda Europa, pero collindo a Península Ibérica. E vemos de novo o que sabíamos naquele outro mapa. A grande parte dos lumes non están concentrados na zona onde climatolóxicamente serían máis agradables, que son nas zonas máis secas, senón que están, sobre todo, na fachada atlántica. Vale? Galicia, norte e centro de Portugal. Se eran os lumes de máis de 40 hectáreas, esta é a evolución dos lumes de máis de 500 hectáreas, que é cando se empezan a denominar grandes lumes. A esquerda están entre o ano 1981 e 2000, e os outros de 2000 a 2017. E vemos que non só hai máis nesta zona que falábamos, Galicia, norte e centro de Portugal, senón que ademais é onde máis están a medrar, onde máis empeoran os lumes forestais nesta zona. A maior abundamento, e aí queda moi claro, o 45,2% de todos os lumes de España se producen en Asturias, Galicia, León
e Zamora. Galicia ten o 6% da superficie de España, pero aquí normalmente se produce a metade da superficie queimada. Hai unha porcentaxe moitísimo máis rápido da que nos correspondería en función desa proporción. Isto é algo que eu tamén poño porque hai aparentemente unha coincidencia. Aí vemos que hai Galicia, Asturias, León e Zamora. Que curioso. 4 das 10 zonas máis avellentadas da Unión Europea están en España. Zamora, León, Asturias e Ourense. Coincide exactamente coas zonas onde hai maior intensidade incendiaria. Bueno, o lume é, máis ben era, unha cuestión de triángulos. Para que asa lume fai falta un combustible, que pode ser un material vegetal, fai falta oxígeno, que sempre o temos, porque vai na atmósfera, abundoso, pero fai falta unha fonte de ignición para que comece ese lume. Despois, para que se propague, volve a haber outro triángulo. De novo está o combustible, a cantidade de cousa que pode arder, de material que pode arder, a topografía. Ainda que a moitos lle pode sorprender, o lume corre máis costa arriba que costa abaixo. Por iso nunca intentedes fuxir dun lume nunha ladeira correndo para arriba, porque non poderedes. Vai máis rápido, o lume vai máis despacio, porque fai efecto chimenea. Os lumes máis perigosos, os que matan brigadas e as acorralan, son os lumes nunha valgada e que van cara arriba, porque se propagan rapidísimo. E tamén logo, o condicionante atmosférico, non? Ese 30-30-30, 30% de humedade, 30 graus, 30 km por hora de vento, que fai unhas condicións climatolóxicas nas cales os lumes son prácticamente imposibles de atallar. Tamén hai varios tipos de lume, non? O máis frecuente, o que estamos máis acostumados a ver, é o lume de superficie, que vai quemando pois, a zona de mato, vai a ras de solo. Pero cando a estrutura da vegetación o permite, hai ese efecto escaleira, e medra, sube e se produce un lume de copas, que xenera unhas antorchas gigantescas, un lume moi difícil de extinguir. Pero hai outro que tamén é moi pouco coñecido, que é o lume subterráneo. É o lume que vai ardendo por baixo, que non se ve a lama, non se ve a lapa, non hai llamas, vese o fume. E o fume é o lume de turbeiras, de zona na que hai moita materia vegetal no subsolo, entra en ignición e está ardendo meses ou anos. É prácticamente imposible de apagar, a non ser que se enchoupe completamente o terreno. Hai lumes de turbeiras que teñen ardido durante anos. E que se queima nun lume forestal? Non se queiman casas, en principio, sí, podese queimar unha casa como consecuencia, pero cando hai un lume nunha casa non lle chamamos un incendio forestal, ou cando é nun terreo agrícola. Se chama un incendio forestal cando se queiman ou ben pasteiros, ou ben mato, ou ben árbores. Secundariamente, ou como consecuencia, pode provocar outros danos, que os veremos. Pero para que se defina como lume forestal, teria que afectar algún deses materiais vegetais, non? E como vedes nesa imaxe dun lume en Escairón, aquí en Lugo, normalmente os lumes son moi heteroxéneos. Por esa heteroxeneidade do material vegetal, da topografía, de como evoluciona, hai zonas nas que o lume chega a calcinar completamente todo e vese negro, noutro só chamusca a vegetación, e vemos así marrón, e noutras veces zafa, e van quedando illotes así verdes. Iso é bastante frecuente nos lumes, non? E esta foto, sempre digo que a poño para provocar, vale? Esta foto é o retablo maior da Catedral de Santiago. É madeira, moi seca, se plantamos lume arde moi ben. Está claro, non? Pero a ninguén nos seus anos suicios se lle ocurre dicir que o retablo da Catedral de Santiago é un combustible. Chamámoslle unha obra de arte. Vale? O mesmo a Sala América da Biblioteca da Universidade de Santiago. Hai moita madeira de todos os mobles, hai moita celulosa. Manolo Rivas escribiu-nos eso de que os libros arden mal, non? Os libros arden ben. De algúns que intentan censurar moitas veces que é mal libros, é dicir, celulosa, madeira, arde moi ben. Pero ninguén lle chama
combustible. E entón, por que lle chaman combustible a un monumento vivo como é ese castiñeiro de 500 anos? Non é combustible, efectivamente pode arder, pero é unha árbore, de acordo? Non é maleza, non é combustible, non arde por combustión espontánea, arde porque hai unha fonte de ignición que aquí, na meirande parte das ocasións, non é natural. E iso ven dende moi atrás. Dende hai 6.000, 8.000 anos hai indicios de que se emprega o lume en Galicia. En principio, para cazar, para quentarse, para cociñar, pero despois tamén se empezou a empregar como ferramenta agrícola e gandeira. E ese é un uso que persiste. Non é algo exclusivo desta zona, é algo que aconteceu en toda Europa, simplemente que na meirande parte de Europa ese uso se foi abandonando. E agora o que nos atopamos é que o lume, máis que unha cuestión de triángulo, é unha cuestión dun rombo. Sigue habendo a necesidade do combustible, sigue habendo a necesidade do oxígeno e sigue habendo a necesidade da fonte de ignición. Pero por riba de todo eso está a actividade humana que determina decisivamente canto combustible hai, de que tipo é, se é continuo ou non, e, na meirande parte dos casos, está a ser a fonte de ignición, a orixe deses lumes. E aquí o temos, pois unha estatística oficial, as motivacións sociais que orixinan os lumes. Pois temos que o 35% son cuestións de manexo agrícola, un 20% para a gandería, e logo hai pois, outro tipo de motivos, non? Moi variados, accidentes, negligencias, etc. Pero sabemos aí que se indica que a metade dos lumes teñen un orixe agrícola ou gandeira en España. E este é, de novo, a estatística máis actual disponible cando preparei esta charla en decembro, pois de novo os lumes vencellados con agricultura ou gandería andan do redor do 50% e un 21% por particulares, reproducción de lumes, etc. Hai un motivo que aí se está a repetir. Por que? O quenes son? Porque moitas veces se fala e parece que hai unha conspiración que non existe. E hai persoas como ese, paisano, que se pegaba lume á beira da soleira e logo marchaba coas mans nos petos. De acordo? E iso é o que din as estatísticas. Moitos destes lumes, todos os lumes de Asturias, destas datas, todos os lumes de serra en Lugo, en Ourense ou en Pontevedra cando é en inverno, son lumes xenerados para regenerar pastos. Ameazáronme cunha querella un sindicato agrario por decir isto. Logo nos atreveron, mandarme burofax, tivemos que ir á conciliación e dixelle non hai ningún problema, eu ratifícome no que digo, pero ameazáronme cunha querella por decir unha cousa como esta, que é algo que está en todas as estatísticas. Pero ben, que se fai despois cando hai un lume? Pois normalmente mandamos a alguén a apagalo, que pode ser unha brigada, como se ve aquí, ou podemos empregar maquinaria facendo cortalumes para intentar atallar esa propagación do lume e intentar controlar. Tamén, moitas veces, se empregan medios aéreos, cada vez máis, inda que teñen unha eficacia dubidosa en moitas ocasións. Sobre todo en lumes de alta intensidade non son operativos. E moitas veces empreganse helicópteros ou hidroavións, pero cando se empregan avionetas moitas veces se ve que botan algo que parece auga, pero que se ve vermello. Iso é que leva un produto químico que é un axente retardante de llama. E leva a propósito un colorante que é un óxido de ferro, así vermello, para que despois cando volva o piloto vexa onde descargou o anterior e non bote no mesmo sitio. Bueno, iso é un axente para aumentar a capacidade extintora da auga, que tamén ten os seus efectos. E que pasa coa xente? Pois a xente, cando lle chega ao lume ás súas casas, ás súas facendas, sai co que ten a man. Unhas veces con caldeiros, outras veces con as cestas, para intentar apagar desesperados e protexer o que é seu. Pero tamén van, evidentemente, brigadas a apagalo. A cuestión é que a extinción dos lumes forestais
é moi perigosa. De feito, é algo que temen normalmente os bombeiros das cidades é intentar ir a apagar un lume forestal, porque ten moitos riscos. E unha actividade de risco, e eses lumes, xeneran en promedio cada ano 8 mortos en España. 6 das brigadas de extinción e 2 de civís que pasaban por ali ou que intentaban apagar o lume que lle chegaba ás súas casas. Porque é unha actividade perigosa. Entón, ademais de danar os bens, as facendas, as propiedades da xente, atenta directamente contra a vida das persoas. E ademais, non só atenta contra as vidas, senón tamén contra a saúde. Porque que pasa co aire? Sábese moi ben ese dito que por onde se ve o fume, sábese onde está o lume. Ese é un incendio que fotografía desde a casa en Santiago, ves ali un hidroavión intentando apagalo, e vese un fume moi escuro. Ben, cando unha combustión é completa, xenérase sobre todo CO2 e auga. O problema é cando a combustión é incompleta. Entón, xenéranse centos de compostos químicos diferentes, moitos deles altamente tóxicos, moitos deles bioacumulables, canceríxenos e mutaxénicos. E aí hai uns datos oficiais da Unión Europea da contaminación que había durante o pico de lumes do ano pasado, do verán do ano pasado. E vemos que nos está a indicar aí os niveis de partículas en suspensión. E hai uns niveis máximos recomendados pola Organización Mundial da Saúde porque atentan directamente contra a saúde, poden provocar picos de mortalidade cando hai esas mortalidade por enfermidades respiratorias, cando hai eses problemas de tanta contaminación. Sobre todo cando as partículas teñen menos de 2 micras e media, porque esas penetran ata o fondo dos alveolos pulmonares e logo non saen. E aí xeneran moitos problemas. Pero ademais das partículas, o que vos comentaba antes, xenéranse moitos compostos químicos. E uns dos que teñen máis preocupación son os que se chaman hidrocarburos aromáticos policíclicos, porque son bioacumulables, danan o ADN, son canceríxenos e está comprobado que os bombeiros, despois de ir a apagar un lume, teñen uns niveis de hidrocarburos aromáticos na orina moito máis alto que os cidadáns que non estiveron ali. E, bueno, por suposto, mesmo se é completa, liberanse unhas cantidades enormes de dióxido de carbono, que é un potente gas de efecto invernadeiro. Ademais de dióxido de carbono, que é o que máis lle sona a xente, o queimarse vegetación, sobre todo se é vegetación verde, liberanse tamén óxidos de nitróxeno. O CO2 é un gas de efecto invernadeiro, pero os óxidos de nitróxeno son un gas de efecto invernadeiro, xeneran chuvia ácida e ademais deterioran a capa de ozono e ademais contaminan a troposfera. Entón, xenéranse en menor cantidade, pero teñen uns efectos aínda máis potentes que o propio CO2. Outra pregunta é se todo arde igual. E a resposta parece obvia á vista desa foto, e é que non. Esa é unha das fotos nas que traballaba Bernabé Molla. Por eso a poño. Evidentemente, non todo se queima igual. Hai un estudio que fixo xente de Lourizán, unha fotoguía de combustibles forestais, e ese é unha gráfica que preparei eu en base aos seus datos. Entón, de esquerda á dereita, as 3 columnas máis altas é a velocidade de propagación do lume en piñeirais, contando con que hai a mesma temperatura, a mesma humedade, o mesmo vento e a mesma topografía. Propágase máis rápido nos piñeirais. A cuarta é a dos eucaliptos. E a última, de máis alá, a máis pequeniña, é a das carballeiras. É dicir, non se propaga o lume a mesma velocidade, moito menor nos árboles de folla caducifolia, logo os eucaliptos e logo os piñeirais aí máis rápido. Por qué? Porque teñen moitas resinas, compostos volátiles que ao quentarse favorecen a propagación. De acordo? Tamén iso en canto a arbolado.
tan rápido como nos piñeirais se propaga o lume cando é nalgunhas matogueiras, de acordo? Pero non é só a velocidade de propagación o que importa. Importa tamén canto é de difícil apagar un lume nesas zonas e canto risco hai de que se xeneren lumes secundarios. Na meirande parte dos casos, cando arde unha carballeira, se lle pode atacar directamente, sexa con medios humanos ou con medios mecánicos. Pero cando entra un lume nun eucaliptal ou nun piñeiral, non se pode atacar o lume directamente e hai que atacalo indirectamente. Eso dificulta a extinción. Pero ademais, o que vos decía é que o risco de que se nere lumes secundarios nun piñeiral pódese formar un lume secundario ata 2 km de distancia, se hai moito vento. E se é nun eucaliptal, pódese xenerar lumes secundarios a 3 km de distancia. Eso, por exemplo, explica, cando arderon as fragas do Eume, como saltou o lume dun lado do río ao outro. Cando moitas veces a xente di tivo que ser provocado porque había 5 lumes ao mesmo tempo, todo tal. Casi seguro, en Galicia un 90% dos lumes son intencionados, casi seguro que é provocado. Pero iso non quere decir que plantara en 5 sitios a un tempo. Probablemente plantou só en un e cando chega un momento do lume eruptivo pode xenerar 5 ou 6 lumes secundarios simultaneamente a distinta distancia por esas pavesas, esas faíscas que van ardendo, non? Bueno, ese era dos piñeiros, mentras falábamos, e o de abaixo é o gráfico de propagación no caso de piñeirais, vale? E que pasa coas plantas despois do lume? Algunhas son capaces de rebrotar, como ese toso ou como esa queiruga. Poden rebrotar de cepa, mesmo se están tan carbonizados como se ve aí. Algúns son capaces, vale? Nas árbores tamén, esa sobreira, despois dun lume, é capaz de rebrotar, porque está bastante protexida. Mesmo os castiñeiros ou os carballos poden rebrotar despois dun lume, pero se se queima moito ou se queima repetidamente, directamente morre, e non é capaz. Isto enlaza porque cada vez que hai unha vaga de lumes empezan a chamar dos medios de comunicación, unha das preguntas recurrentes é canto tempo vai a tardar en recuperarse? E claro, non é que queira decir pero depende. Non é que queira eludir a resposta, pero depende. Depende do que se queimou. Depende de canto se queimou, como se queimou, e depende de como veña o tempo despois. Se ardeu un pasteiro, unha zona de ervas, de gramíneas, probablemente en cuestión de meses xa teñamos unha vegetación semellante. Se ardeu unha matoeira que me dera pola cintura, pois o mellor 5, 6, 7 anos temos unha matoeira semellante. Pero se nos ardeu un castiñeiro de 300 anos, tardaremos 300 anos en ter un castiñeiro igual. De acordo? E tamén depende de como se apagaron os incendios. Hai veces unha zona experimental dunha queima controlada que fixemos nós, moi pequeniña, non tiña nin unha hectárea, moi pequeniña. E vedes toda unha zona de queirugas con esas flores violetas, e vedes que ali onde está Alejandra hai uns piñeiros que se ven máis grandes. Hai unha serie de piñeiros que plantamos nós e onde está ela hai unha vegetación moitísimo máis grande. Que pasou aí? Pois o que pasou aí é que estábamos ensaiando cales eran as repercusións ambientais dos axentes extintores que se empregan na extinción dos lumes forestais. E xusto nesa zona é onde se empregou eso que ten esa cor vermella, polifosfato amónico. O polifosfato amónico ten dúas caras ou tres. A curto prazo, durante varios meses, a concentración de nitróxeno e de fósforo é tan alta que é tóxico para a xerminación das sementes. Por lo tanto, é malo a curto prazo para que se recupere a vegetación. Cando baixa un poquinho a concentración, ten un efecto fertilizante. Por eso medraron tanto eses piñeiros. Pero eran uns xigantes con pés de barro. Tiñan tantos nutrientes no solo que medrou moito o tronco e non estiraron as raíces.
veu o vento e ao cabo de 10 anos a metade dos piñeiros que nos plantáramos ali, que inicialmente ao cabo de 5 anos eran máis grandes, ao cabo de 10 anos a metade estaban mortos ou os deitara o vento porque eran xigantes con pés de barro. E ademais eses produtos perxudican as especies que necesitan medios pobres en nutrientes e moitas veces son especies de valor para a conservación. Entón, alteran o comportamento dos ecosistemas, por iso nos recomendamos que en espazos naturais protegidos ou en hábitats sensibles non se deberían de utilizar, e tampouco perto da auga. E hai outro efecto que normalmente non se ten en conta, e é que os lumes forestais favorecen a propagación de moitas especies invasoras. En Galicia sábese que as mimosas están a invadir ao redor de 2.500 hectáreas ao ano favorecidas polos lumes forestais. E ademais son pirófitas, beneficialles o lume, favorecen o lume, co cal entramos nunha espiral de degradación. E cos animais, pois hai unha pequena colmea silvestre afectada polo lume. As abellas intentaron refuxiarse, morreron. E aí ese outro que non se acaba de ver moi ben o que é, non se sabe o que é un escáncer ibérico. É unha especie catalogada como vulnerable en Galicia que morreu nun lume en Corrubedo. Morren prácticamente todos os animais. Eu penso que agás as aves adultas que podan fuxir voando. Os polos, se un lume en época de cría, pois hai ovos fritos, poliños asados nos niños, e todos os animais que están abaixo acaban mortos, non son capaces de fuxir. Incluso animais de gran talla ás veces podense ver rodeados. Pois aí tedes unha píntega que tampouco pudo sobrevivir á deshidratación polo lume, non? E hai un estudio que se fixo en distintos puntos de España no que se ve como de esquerda a dereita e de arriba a baixo, canto máis intenso foi o lume, máis superficie se queimou, menos especies de anfibios e menos exemplares de anfibios sobreviviron nas charcas da zona. Bueno, e aí hai destes lumes do ano pasado de Zamora, corzos, cervos mortos polo lume. E hai unha viñeta dun debuxante galego que para min é un xenio, é capaz de refletir nunha soa imaxe unha mensaxe moi poderosa, e é boa parte dos lumes que se producen son en verán, ou a finais de verán, e xusto despois ven a tempada de caza. Os animais que consiguen sobrevivir fuxen do queimado onde non teñen refuxio nin comida e intentan refuxiarse nas zonas ao redor sen queimar. Pero se empeza a tempada de caza non teñen nin para onde refuxiarse, nin para onde fuxir. E que pasa coas rochas? Algúns igual empezades a pensar, a Serafín estáse pasando de frenada, agora xa nos fala hasta das rochas, como lle afecta o lume ás rochas. Pois o choque térmico pode provocar que a rocha descascarille, como se ve aí, de acordo? Ou como se ve nesta outra imaxe. Hai moitos pensades, home, son pedras, pero nalgúnas pedras hai petróglifos. E cando un petróglifo sufre o choque térmico polo lume, pode quedar completamente destruído ou gravemente deteriorado. E iso que aconteceu cos lumes do ano 21, pareceme que foi, en Pazos de Borbén. Danáronse petróglifos, un patrimonio cultural noso que se está a perder polo lume. En outros casos, pois arde un castro, como se ve aquí. Entón tamén está a afectar ao noso patrimonio cultural, non só ao natural. E que pasa co solo? Aí onde traballo eu máis directamente. Ata agora, todo o que estaba a falar era no que eu realmente non traballo como investigador do CSIC, pero é algo que me preocupa como presidente da Sociedade Galega de Historia Natural. Pero agora vou falar do solo. Que pasa co solo? Depende. Aí tedes unha imaxe de un lume de baixa severidade. Vense unhas ramiñas
queimadas, pero nótase a estrutura, e vense unhas follas, e distínguese, bueno, eran unhas follas e están queimadas. Un lume de baixa severidade. Producese cando o lume pasa rápido. Que o lume vai moi rápido ten un problema, queima moito, pero ten unha vantaxe, queima pouco, con pouca severidade. Se o lume vai despacio e está queimando e requeimando, cando vai contra o vento ou cando vai ladeira abaixo, eso é o que se ve. Non se distingue restos vegetais. Está tan calcinado que parece a cinza dunha lareira, blanquecina. A estrutura do solo queda destruída. Todos os animais que había nos primeiros centímetros están mortos. As sementes que aí había, inutilizadas. Por iso depende, non é o mesmo recuperar un solo como que está na esquerda ou un como que está na dereita. E cando as cousas veñen mal dadas, cando está moi queimado, cando hai unha pendente forte, cando ven a chuvia do inverno, un lume, o carón do Parque Natural de Invernadeiro, un ano despois, unha pendente de 45 grados e todas as ladeiras completamente erosionadas durante o inverno, generando moitos problemas, e aí, pois, unha valgada na que intenta recuperarse uns poucos bidueiros, agarrándose a vida, non? E toda esa cinza, e todo ese material que se arrastra, onde vai parar? Pois no primeiro sitio hai unha cosa que está clara. A auga sempre vai cara abaixo. Entón, vai arrastrar esa cinza cara abaixo. E vai a parar no primeiro sitio chairo que atope. Pode ser unha leira e podes acumular aí. Vale? Ou pode ir un poquinho máis abaixo e chega ata as gavias das estradas e pode provocar danos en estradas e en pistas. Vale? Cando non para aí, pode chegar aos ríos, aos encoros e tamén ás praias. Esa é a praia de Carnota, despois do lume do Monte Pindo. Foi no 16, me parece. Ven unha treboada, arrastra as cinzas, aí podedes pensar, home, ves aí unhas manchiñas negras, pero casi todo está blanco. Pero se o miramos dun poquinho máis de perto, vemos que aí o ir e vir das mareas mesturou a area coa cinza e fixo parecido ao que facía as mareas co fuelol do Prestige, facía capas, está abaixo enterrado. Había máis do que aparentaba. E que pasa con eso? Bueno, esas cinzas, eses carbóns, son produtos de combustión incompleta. Entón, poden ter moitos compostos químicos potencialmente perigosos. E, ademais, as cinzas tenden a estar enriquecidas en nutrientes. O que pasa é que, igual que non podes tomar demasiadas vitaminas, porque algunhas delas, se tomas demasiadas, son malas, o mesmo pasa con algúns micronutrientes que en exceso chegan a ser tóxicos. Por exemplo, o zinco ou o manganeso. E as cinzas moitas veces están enriquecidas en zinc e en manganeso, precisamente. E hai un problema de que se nos erosione ese solo. E é que, se cando andaban os romanos por aquí se producera un lume e se erosionaran 10 centímetros de solo, eses 10 centímetros de solo non se terían recuperado ata os nosos días. Porque 1 centímetro de solo tarda entre 1 século e 2 en formarse. E é polo que se considera que o solo é un recurso non renovable á escala humana. E que pasa coa auga? Iso é algo que agora se empeza a falar un poquinho máis, porque houve moita seca e tal. Pois estes son uns datos nosos dese lume do que vos falaba, ao lado do invernadeiro, en Laza. 4 anos despois do lume, nos primeiros 5 centímetros de solo, 5, se perdera un 60% da súa capacidade de almacenar auga. Iso veñen sendo uns 18 litros de auga por metro cuadrado. Iso viñan sendo uns 300 millóns de litros de auga nas 1700 hectáreas queimadas. O solo actúa como unha esponsa. Cando chove, vais empapando e despois o libera lentamente. Se o solo se queima, cando chove non é capaz de empaparse. Polo tanto, o caudal punta, que din os hidrólogos, aumenta a escorrentía e aumenta a erosión e provoca enchentes e danos augas abaixo. Pero como está queimado e non pudo reter a auga, cando deixa de chover e ven a sequía, non ten auga que liberar
coa que alimentar os mananciais. Polo tanto, unha zona queimada agrava as secas, e as secas agravan o risco de incendio, e entramos nunha espiral moi perigosa. E ese lume de Laza, o que se perdeu neses primeiros 5 centímetros, para que nos daría? Pois equivale ao consumo de auga durante un ano de 6.300 persoas. Iso é datos comprobados nesa queima. Bueno, e isto é a píllara das dunas, o chorlitejo patinegro, unha especie catalogada como vulnerable en Galicia, hai un plan de recuperación, estánse a gastar cartos para recuperalo. E había uns investigadores da Universidade de Santiago que estaban a estudar como lle afectara a píllara das dunas o fuelol do Prestige. Moitas gracias. O fuelol do Prestige, de acordo? Porque os hidrocarburos aromáticos policíclicos diminúen a fertilidade dos ovos, e eles estudiaban. E iba diminuindo, é o que se ve aí, esas barriñas negras e grises, e iba diminuindo pouco a pouco, ata o ano 2006. No ano 2007, de repente, multiplícase por 5 a cantidade deses compostos nos ovos da píllara das dunas, e ademais a súa composición química era diferente. Vedes que hai unha proporción negro-gris distinta. Estaban a cavilar, e isto de onde ven? O 2007 foi a primeira tempada de cría despois da vaga de lumes do ano 2006 que arrasou o litoral de Galicia, que foi seguida por unha serie de borrascas que arrastrou a cinsa ata as praias. Cinsa que quedou sepultada, como vimos, e a píllara das dunas alimentase aí. Cando falo coa xente, digolles, bueno, a mellor algúns de vos non vos interesa moito ou non vos preocupa moito as aves, e a píllara das dunas non vos interesa. Pero onde se alimenta a píllara das dunas é onde se collen os berberechos, as ameixas, as navallas, e a mellor así xa vos empeza a interesar un poquinho máis. Que facer despois do lume? Pois normalmente non se facía nada, pero xa hai anos en Estados Unidos empezouse a facer unha serie de recomendacións de como actuar nas zonas queimadas, e o mesmo se fixo tamén en Galicia, entre as universidades e Lourizán, con unha serie de recomendacións de cando, como e onde se debería de actuar. Vale? Porque é moi diferente. Nese lume que se ve á esquerda hai un primeiro plano completamente calcinado que non se ve vegetación, está negro e blanco, e ao fondo vense os piñeiros chamuscados. A situación é completamente diferente nunha que noutra. A que está máis perto de nós, o solo está espido, completamente desprotegido fronte á auga de chuvia. O de atrás, esas acículas chamuscadas ao cabo de días ou de semanas empezará a caer como se fora outono, e farán unha alfombra, como se ve ali, aquele un solo queimado, vense as piñas queimadas, os troncos queimados, pero caíron as acículas e fixeron unha alfombra como se fora outono. Puxéronlle unha venda ao queimado. Aí non hai nada que facer. Hai que agardar e que se vaya recuperando. Non é preciso actuar. De acordo? O que hai que facer é concentrar os esforzos nas zonas onde a vegetación quedou completamente calcinada, nas zonas que teñan pendente e nas zonas nas que hai risco de que veñan treboadas fortes que podan arrastrar. Vale? Aí é onde hai que concentrar os esforzos. Porque se é un lume de baixa severidade, como se ve aí, ao cabo de apenas un par de semanas empezan a sair as merendeiras, non hai problema. Pero, como se ve na outra gráfica da dereita, hai unha liña verde que é a recuperación da vegetación se o lume de baixa severidade. Recupérase bastante rápido, incluso en 3-6 meses. Pero aquela que se ve alaranxada ou vermella tarda máis de 9 meses en conseguir chegar ao 50 ou 60% da cobertura. E non é unha cifra que sexa un antoxo. Sábese que se consigue proteger, cubrir un 60 ou un 70% da superficie do solo, a erosión diminúe drásticamente. Nesas zonas tan queimadas non se recupera. Entón hai que darlle unha axuda. E aquí tedes outro exemplo, moi perto un de outro, a mesma zona, as fotos están separadas cun minuto de distancia. É a mesma zona, porque vedes ali no recuadro. Hai unha na que non saiu nada, porque se queimou con moita severidade, ten color tella,
o solo está destruído, queimou e matou as sementes. En cambio, no da baixo dereita, os tosos empezan a sair porque o lume foi menos severo. Bueno, esta foto está repetida. Entón, saltamos, non sei por que aparecía aí repetida. Entón, unha das cousas que se fixo, o que estábamos avaliando, é intentar imitar a natureza. En vez de unha alfombra de follas, podemos botar unha alfombra de palla, unha alfombra de restos vegetais, de acordo? E o que estivemos aí a facer e a comprobar e poñíamoslle uns colectores de sedimentos para mirar canta cinza e canto terra erosionaba a auga. Vale? E, para a miña sorpresa, moitas gracias. Xa estou a rematar. Para a miña sorpresa foi moi eficaz, pero isto é algo que tamén vos quería salientar. Vedes aí as concentracións de nutrientes nos sedimentos erosionados, esas barras, vale? Hai unha liña punteada arriba que é a concentración de nutrientes, neste caso de calcio, nas cinzas, e despois a outra nos sedimentos. E vedes que hai unhas rayas por aquí abaixo, que son as concentracións deses mesmos nutrientes na capa superficial do solo, dese mesmo solo. O que nos di esa gráfica é que coa erosión non só estamos a perder solo, estamos a perder a capa máis fértil, productiva e valiosa do solo, a que ten máis nutrientes. A boa noticia é que sabemos que coa palla podemos reducir en máis dun 90% a taxa de erosión. A mala noticia é que fan falta como 2 toneladas e media de palla por hectárea. 1/4 kilo por metro cuadrado. Parece pouco. 2 toneladas e media por hectárea. Pode parecer razoable. Pero se nos queiman 300.000 hectáreas ou 200.000 hectáreas, precisaríamos unha cantidade gigantesca de palla, co cal deixaríamos sin alimento o gando. E ademais teríamos unhas dificultades operativas e logísticas para aplicalo enorme. Entón, a única solución, a de verdade, sería evitar os lumes de orixe natural. O problema non é a maleza, o problema non é que o monte este sucio, o problema é que 7 de cada 10 lumes en España os xenera a actividade humana. En Galicia, 9 de cada 10. Podémonos confundir intentando atacar a un dos 3 lados do triángulo, que é a cantidade de combustible, pero se 9 de cada 10 son debidos á actividade humana en Galicia, deberíamos de actuar sobre a actividade humana. E máis nada, moitas gracias. O que queirades preguntar. Que pasa? El tamén aplaude. ¿Alguna pregunta para Serafín? Dime, Carlos. Mira, me ha llamado mucho la atención algo que explicitas al principio, la relación entre la superficie quemada y la edad de la población. Pues hai 3 cousas que tenden a coincidir e que se solapan. Agora iso puxen esa, pero tenden a ser zonas de poboación avellentada se o representamos coa severidade ou coa cantidade de lumes que hai. As zonas de topografía máis abrupta, as zona de montaña, zona con poboación avellentada, é onde se está onde concentra a meirande parte dos lumes. E o da zona de montaña hai no aquí, hai no en Asturias, hai no nos Pirineos tamén. Ya, entonces eso implica que son bosques que non se retira la maleza e todas esas historias. No, aí entra o problema do crack demográfico. Probablemente hai nas zonas de montaña, que tamén tenden a ser máis avellentadas, hai esa utilización tradicional do lume, pero ademais esa poboación avellentada moitas veces non é capaz de manter a xestión dos carreiros, dos camiños, dos lindes, como se mantiña antes, por ese abandono do rural, e empregase o lume que simplemente ao non ter esa paisaxe mosaico tradicional que había,
sino que agora hai grandes extensións, se son de piñeiros, se son de matos, se son de eucalipto. Ao desaparecer esa paisaxe mosaico, facilítase moito máis a propagación, e esas persoas adultas ou tan maiores moitas veces tampouco son capaces de controlar esa pequena queima que intenta facer. Pero desde logo hai unha relación aí que coincide. E coincide tamén en Córcega, se non me equivoco, a outra das zonas que arde e que ten o avellantamento da poboación. Pero aí hai unha relación, non quere dicir que sexa, ou polo menos unha coincidencia, non ten que haber unha causa-efecto, pero hai unha coincidencia clara. E que hace a administración contra isto? A administración o que fai contra isto é gastar cada vez máis cartos. Gastar cada vez máis cartos. Os últimos anos en Galicia estánse a gastar 170 millóns de euros, 170 millóns de euros cada ano en apagar o lume. É dicir, en ir detrás do problema. Vale? Xenerándose unha economía do lume e uns intereses en torno á extinción. Pero esta charla era diferente, pero eu estiven o xoves estiven o martes en Ribeira, no Instituto de Ribeira, poñéndolle unha charla aos rapaces do instituto. E o que lle puxen foi unha campaña que tal vez vos sone, que está a Serrat, Todos contra el fuego. Todos contra el fuego, e lle poño, claro, do ano 92, digo, son a vos antigo, verdade? Sí, claro, é antigo, é do ano 92, pero é que dende hai 30 anos non se fixo ningunha campaña de concienciación entre a cidadanía explicándolle cales son os problemas do lume e cales son as súas consecuencias. Entón, que é o que debería de facer? Desde logo, falar do problema e explicalo, e investir en cambiar. Galicia recibe cada ano 170 millóns, 180 de plan de desenvolvemento rural, fondos europeos, uns 170 millóns. Mais outros 170 millóns que gastamos en apagar o lume fan como 340 millóns de euros o ano. O meu penso que investindo con sentido, dándolle alternativa no medio rural para que a xente viva con calidade de vida e que se manteña aquí e que haxa unha explotación sostenible dos recursos naturais, eu entendo que debería de ser diferente. E desde logo, se con 340 millóns de euros o ano, que veñen sendo uns 100 euros por galego e ano, non son capaces de facer nada, pois o mellor deberían de ir buscar alguén que o saiba facer, porque son moitos cartos de Dios, para algo teñen que dar. O que non pode ser é que sexamos a comunidade que ten máis gasto en extinción e seguimos tendo unhas estatísticas tremendas. Iso é o que fai a administración. Bueno, cando lle veñen mal dadas, falan de que hai unha conspiración. E dá o mesmo quen estea no goberno, porque o teñen dito uns e outros. Según como lle veñan dadas, hai unha conspiración. Digo, non hai. Non hai ningún dato que sosteña eso. Poño un exemplo, ademais, por se houbera unha conspiración. O exército guerrilleiro do pobo galego ceibe durou 2 telediarios, porque se lles ocorreu ir a intentar agocharse no medio do monte en Viana do Bolo. Garda Civil, hai uns tíos moi raros por aquí. Entón, se son capaces de detectar e de avisar así, está claro que non hai esa conspiración, porque tería sido detectada. E se queredes outra anécdota, un día íbamos pola Limia cun amigo e tivo que parar o coche porque pasaba un rebaño de ovellas. E ao pasar co rebaño de ovellas, o pastor dirixiuse a Antonio, o meu compañero, e preguntou-lle o que faz normalmente. Ti atopas alguén así, agora vais por aquí pola tal, e ves vir alguén co coche e pregúntalle: oe, e vostedes son arqueólogos? É unha pregunta moi normal, non? É a primeira pregunta que se che ocurre. Vostedes son arqueólogos? Non. Que xa os teño visto máis veces por alá arriba que hai un castro. Agora dille a alguén que se vai a agochar no medio rural galego. Unha conspiración. ¿Alguna pregunta más? Abundando un poco en lo mismo, el tema de la despoblación, que tiene bastantes
raíces en todo este tema. Por una parte están la gente que trata de sobrevivir en el pueblo con pocos recursos personales, digamos, y también con pocos recursos económicos, y por otra parte los que van heredando esas tierras y que no viven en el pueblo. Entonces son los que luego van a utilizar esas tierras para usos poco favorables para esto, que llevan las plantaciones. O sea, ¿qué recurso tienes más a mano cuando heredas unas fincas? Se las vas a vender al vecino que tiene 4 vacas, no va tampoco a pagarte mucho, pero si se las cedes a ENCE, por ejemplo, te lo va a plantar todo gratis y te va a dar X dinero a cada 10 años, por ejemplo, ¿no? Entonces, ese también es un tema que los políticos no saben ponerle freno. Manda más ENCE que los políticos. Por ejemplo, una empresa concreta, pero en otros casos puede ser otras que ahora son las de biomasa, otro bio, ¿no?, que hay por ahí, como el yogur bio, sí, pero que luego de bio tienen poco, porque se está plantando hasta bambú para biomasa, en Asturias, por ejemplo. Entonces, ya me dirán a mí los políticos que van a solucionar con eso, ¿no? Pouca cousa. Hai algo que nós sempre, como asociación, como Sociedade Galega de Historia Natural, que sempre presentamos como alegacións a calquera proxecto de enerxía de biomasa. E é que nos faciliten uns datos da relación custe-beneficio en gases de efecto invernadeiro entre queimar eso e queimar o outro. Porque para esa biomasa que moitas veces queren e se debe simplemente ás primas, de acordo, hai que ter en conta canta enerxía consumes en ir a recoller todo ese material no monte para logo trasladalo e queimalo. Nos pedimos cal é o balance, e non nos vale só o CO2. Queremos tamén saber o balance de óxidos de nitróxeno. Porque moitas veces empezas a cortar o mato que hai por aquí, moitos son tosos, moitos son sestas, que son leguminosas, que teñen unha concentración importante de nitróxeno, que cando queimas liberas óxidos de nitróxeno. Oe, estamos obligando os coches a poñer catalizadores para non liberar óxidos de nitróxeno, e ti poste a queimar todos os sestas e material verde alegremente. Claro, ese é un problema. ¿Alguna pregunta más? Bueno, yo iba a comentar, al hilo de lo que decís. Hace un mes hubo una reunión de directores generales de todas las comunidades autónomas para hablar de incendios, y justo pues un experto como tú llegó a una de las conclusiones, la que hemos dicho, de la falta de formación. Y de todos los consejeros y directores generales, solo hubo uno que se opuso a esa conclusión porque dijo que en su comunidad no ocurría, era el de Galicia. Y que se llama Manuel, director general de Biodiversidad. Y él insistió que en Galicia los incendios no tienen absolutamente nada que ver con la despoblación. Y entonces, bueno, pues ahora, como está grabado, yo con tu permiso se lo voy a mandar. Se lo puedes mandar. Además con la certeza de que los datos que yo puse ahí no son míos, son datos oficiales de despoblación en la Unión Europea y son datos oficiales de superficie quemada. Entonces... El resto se quedó igual de cortado, ¿no? Porque el resto de consejeros decían, este es un sitio diferente. Puede que sí, puede que no. Una pregunta rápida. En los suelos que están más degradados o se han quemado más, has dicho que son los primeros que hay que actuar. Ya dará para un máster, pero si de forma un poco secuencial me puedes decir cuál es el proceso que se sigue para esos suelos tan degradados. Lo máis importante é, xusto despois do lume, evitar a erosión. Hai que intentar protexelos de a erosión, porque o lume é malo, pero ás veces é peor o que ven despois. De acordo? Se arrastra todas as cinzas e provoca esa erosión. Entón, se é nunha zona de risco de erosión, pois botarlle palla, botarlle viruta, intentar protexelo, sementar algunha herbácea e despois non inmediatamente entrar a plantar árbores ou arbustos. Eso non ten sentido porque eso non vai a protexer o solo. O que protexe o solo é ou a palla ou a viruta ou algunhas herbáceas que fan un tapiz e coas raíces agarran moi ben a terra. Como a administración non fai o que debe, cando houve a oleada de lumes do ano 2017, nos empezamos a recibir moitas preguntas de xente, e que podemos facer, e que podemos facer? E imos entrar e votamos, e temos publicada na web unha
recomendación de que facer o que se debe facer nos solos queimados. Xa que non o facía a administración, tivemos que facernos. Outras dúas. Bueno, en algún documental o así sobre incendios forestales hay gente que plantea como que durante mucho tiempo se ha intentado evitar mucho que haya incendios forestales. Entonces ha habido zonas en las que tampoco se ha gestionado bien el paisaje, no hay a lo mejor buenos cortafuegos o lo que sea, mucha maleza en el monte, y entonces eso hace que cuando haya ahora incendios forestales sean muchísimo más grandes y como que la energía que emiten sea también muy grande para que los cuerpos de extinción puedan abatirlos. Entonces hay que dejar quemar mucha superficie hasta que lleguen a una zona con menor combustible y ya las llamas bajan y pueden apagarlos. Entonces hay gente como que dice que quizás tampoco sería tan malo que hubiese algún incendio forestal para que la vegetación vaya adaptándose. Quizás aquí en Galicia es un poco chocante, pero en otras zonas de España, que sea no tan atlántico, un clima tan atlántico, pero más mediterráneo, y apoyan que haya incendios forestales, pero, como tú has dicho, como que sean rápidos y que no se queme fuerte el suelo y la vegetación evolucione a más mediterráneo. Esa es la estrategia que defienden de las quemas controladas, o quemas prescritas. Yo estuve en quemas controladas. Una de esas fotos que puse ahí era de una experiencia de quema controlada, ¿vale? Una quema controlada, lo que tiene de controlado es el momento en el que le pegas fuego. ¿Vale? Eso es el control que tienes. Le pongo el fuego aquí. A partir de ese momento no está bajo tu control. Yo estuve en quemas controladas. Una superficie que tenía 100 metros de largo, 60 metros de largo. Para empezar, para hacer la quema, desbrozamos todo alrededor y tenía forma de hexágono. Estos tíos están chiflados, no. De hexágono, porque no sabíamos cómo iban a estar las condiciones del viento en el momento de hacer la quema. Entonces ya teníamos como 6 direcciones para empezar. Y estaba desbrozado al lado, ¿de acuerdo? Y en esa quema controlada, en la que debería de ir en esta dirección, yo le estaba ayudando a tomar notas. Y debería de ir en esta dirección. Y en el medio cambió el viento. Y vino para acá. Y yo me eché al suelo. Ese es el control, ¿vale? No hay ese control. Se mueren bichos. ¿Cuándo la haces? En invierno están los bichos aletargados en el suelo. En temporada de cría, los quemas, vivos. En otro momento. Y además, yo creo que es un planteamiento equivocado, porque lo que estás es quemando y no estás generando riqueza. Cuando alguien salió diciendo algo semejante, yo digo, tenemos 3 maneras de controlar la vegetación. El fuego no genera puestos de trabajo, no genera riqueza, más que una cosa coyuntural. El desbroce o la tala, hierro, fuego, hierro. Hay que andar desbrozando continuamente, eso es inviable. O ganado en extensivo. Genera alimentos, produce alimentos de calidad, nos ayuda a controlar la biomasa, nos genera el paisaje mosaico. Pues yo creo que en vez de pastorear el fuego, que es lo que decía alguno de esos, yo prefiero pastorear ganado. Ganado que no queme el monte. Y a lo mejor, cuando tengamos pastoreado el ganado y tengamos reducido el índice de incendios, la frecuencia de incendios, a algo que fuera natural, a lo mejor entonces podemos plantearnos algún incendio, algún fuego natural, dejarlo arder un poco. Pero a mí me parece que esos son interesados y que no defienden y que no están diciendo todo eso. Por cierto, los datos de las quemas controladas que enseñamos ahí, los datos de erosión, cuando los mandamos a publicar, ¿vale? En una quema controlada, los datos de pérdida de nutrientes eran tan altos como en muchas otras zonas del mundo con incendios de alta severidad. Y el fuego había sido poco severo. A mí hay además un refrán que dicen los mayores, es que cuando andas con fuego, ten cuidado que igual te acabas quemando. Y yo creo que te acabas quemando. Sé que me extendí mucho, pero creo que es un tema que se habla mucho de él y me parecía que necesitaba la respuesta completa.
Sí, mira, le quería saber de esos 160 millones de euros que se invierten en extinción, también van dirigidos a la prevención, porque Casi nada. yo creo que la extinción empieza en la prevención de pues, limpieza de combustible, etcétera, montes que están abandonados y que no están gestionados para nada, etcétera. ¿Por qué no se invierte más, si ya estamos ahora mismo en este punto? ¿Por qué no se invierte más en prevención? ¿O por qué no hay movimiento preventivo? Hay empresas también que ahora se generó la industria del fuego y hay intereses. Y hay directores generales en España y en Portugal que han sido inicialmente inculpados, después no, de adjudicaciones de urgencia, de medios de extinción. Una hora de helicóptero puede valer 6.000 euros. Hay intereses. Ahora hay intereses de extinción, claro. Nos íbamos al mismo sitio. ¿Dónde buscáis vosotros las estadísticas de los incendios? ¿En el Instituto de Estadística o en los laboratorios? No, nosotros no tenemos los datos de incendios. Quiero decir, los datos de incendios en Galicia los tiene la Xunta. Los datos de incendio a nivel estatal los tiene el Ministerio. Pero también hay otras estadísticas oficiales a nivel de la Unión Europea, que son esos mapas que yo puse, no son nuestros. Es decir, pero si yo quiero consultar, ¿dónde consulto? Yo creo que en la web del Ministerio tendrás la mayor parte de los datos de los últimos años. Sí. La agricultura. No, ahora deben de estar del MITER, del Ministerio de Transición Ecológica. Sí, lo que pasa es que no están actualizados, o sea, siempre están cargados como con retraso, porque claro, las estadísticas las llevan las comunidades autónomas, que las transferencias forestales están transferidas a las comunidades autónomas, entonces luego las comunidades autónomas se las pasa al Estado y el Estado es como que las articula todas y las cuelga en la web, pero eso nunca hay la de la temporada pasada, siempre hay con un poco más de retraso, pero vamos, ahí sí que están todos, hay muchísimos datos. Y además ahora no se pueden escapar, porque hasta ahora en Galicia sistemáticamente se falseaban los datos para abajo. Lo que pasa es que ahora son 100 hectáreas, que las fotos del Copérnicus dicen que son 150. Claro, antes tiraban siempre para abajo. Los incendios tenían 499 hectáreas. Ya no eran un gran incendio, porque si eran 500 ya entraban en la estadística del gobierno. No, que el Copérnicus nos dice que son 625. Y ahora son más reales, claro. Unha moi rápida, non vai? Sí, ultra rápida. Eu quería preguntar se hai material didáctico para traballar en primaria e secundaria para concienciar sobre todo isto e a importancia da prevención. Creo que no. Hay un cómic del suelo que habla de la importancia do solo e que se produciu en Galicia e que está traducido a moitos idiomas e que está disponible, penso que tamén está disponible en PDF. O cómic do solo. Que o fixeron investigadores de Galicia o cómic para explicar. Bueno, pues muchas gracias. Ah.